1972 foi un ano determinante para a clase obreira galega. O 10 de marzo, a ditadura franquista asasinaba en Ferrol a Amador Rei e Daniel Niebla, ferindo de bala dúcias de operarios que se mobilizaban por un convenio propio na factoría naval de Bazán. O ronsel de solidariedade e resistencia estendeuse por todo o país e abrangueu milleiros de traballadores e traballadoras que confrontaban a ditadura a través do sindicalismo e do activismo político clandestinos. En Vigo, tiña lugar a épica Folga Xeral de Setembro, o maior desafío colectivo ao réxime desde a Guerra Civil. Galiza contaba en 1970 cuns 2.700.000 habitantes. Até mediados daquela década, o sector primario representaba aínda o 49% da poboación activa, o secundario o 23% e o terciario o 27%, sendo aínda cativo o movemento obreiro. A pesar do medre experimentado durante o chamado desarrollismo, cinguido a núcleos urbanos e polos obreiros como Vigo ou Ferrol, a maioría social seguía depauperada. A renda per cápita galega ficaba un 30% por baixo da media española e as taxas migratorias seguían altísimas, potenciada polo réxime para incrementar as arcas do Estado español, a través das remesas da emigración. O contexto económico era un contexto de consolidación da economía, que quedara atrás o período de autarquía, os Estados Unidos abrir a espita con respecto ao Estado español e a ditadura franquista, chegar a un acordo. Eso desenvolveu a actividade económica. Aínda se mantiña o proceso migratorio, neste caso, cara a Europa, principalmente en lugares como Galiza, e ainda había unha cantidad importante da poboación, sobre un 50%, vivindo da agricultura, quere dicir, vivindo dunha situación de autoconsumo. Aunque aparecían, sempre as houve, por outro lado, na sociedade galega, algunhas actividades agrícolas máis desenvoltas. Aparecía un polo industrial, había crecemento no sector da construcción, polo tanto convivía o traballador urbano, como podía ser das grandes empresas en aquel momento en auxe, o sector naval, por exemplo, convivía, o sea, cun proletariado urbano, pero tamén unha enorme cantidad de xente que era de xente que convivía, que vivía a medio camiño entre o mundo rural e a actividade obreira, o que nos chamábamos daquela simbióticos. Na década dos 70, a ditadura de Franco aumentara a represión sobre a ilegalizada oposición de esquerdas, particularmente contra o movemento operario e as forzas nacionalistas de Galiza, Euskadi e Cataluña. A loita clandestina pulaba desde finais dos anos 60 pola mellora das condicións laborais e de vida, alén de forzar un tímido aperturismo social e político dunha ditadura que procuraba a lexitimación internacional. Desde finais dos 50, o Partido Comunista de España, como principal forza opositora, desenvolvería unha exitosa estrategia de infiltración nas estruturas da Organización Sindical Española, coñecida como Sindicato Vertical, conformando as primixenias Comisións Obreiras. O avance opositor era, porén, combatido con crueza por unha dictadura que non vacilaba en promulgar estados de excepción, procesar, torturar e encadear a disidencia, ou mesmo aplicar penas de morte. O activismo social contra o réxime proviña xa neste momento de tres fenómenos no caso galego, non? Unha clase obreira moi avanzada en relación con o do resto do Estado español, sobre todo en dous núcleos industriais moi importantes, como eran Ferrol e Vigo. Un activismo cultural, ideolóxico, polo tanto, onde comenzaba a haber unha actividade pronacionalista, e despois, de maneira tamén moi larvada, pero clara, o movimento estudantil. O punto álxido da conflitividade laboral deste período na Galiza atopámolo en 1972, tanto en Ferrol como en Vigo, precedidos dunha crecente conflitividade. No caso ferrolán, a inicios do ano 72, os traballadores da empresa nacional Bazán de Construcciones Navales Militares, que contaba con case 5.500 operarios, non aceptarían o convenio estatal que o sindicato vertical quería impor xunto ás factorías de Bazán en Cartagena e San Fernando de Cádiz. A loita por un convenio propio daría lugar a numerosos despedimentos e a apertura de expedientes. A partir do 11 de febreiro tería lugar unha folga de horas extra, que a partir do 22 de febreiro pasaría indefinida. Desde o 1 de marzo, unha multitude de asembleas e paros parciais comezou a atraer a simpatía e solidariedade da clase obreira de toda a bisbarra.
todo aquello era muy importante, a consecuencia do convenio. E se buscaba a negativa, claro, se buscaba a confrontación, como é lógico, porque realmente os parámetros que se exixían xa chocaban de frente contra o que a ditadura daba de sí. O 6 de marzo, o Sindicato Vertical impuña en Madrid a asinatura do convenio interprovincial sen representación ferrolá. E 8 de marzo, os traballadores da empresa Bazán autoconvócanse para unha asemblea a celebrar no Estaleiro 9 de marzo, protestando polas sancións a 6 traballadores e sindicalistas aos que se lle impedía entrar na factoría, que remataría nun peche multitudinario do persoal. Ao entrar na factoría, a un o colleron, o meteron dentro dun local e lle pegaron e todo eso. E aí empezou un pouco a estallar a cousa, a saltar a cousa, e a xente empezar a ver que pasa. E empezaron a prohibir a entrada á factoría aos que estaban, que tiñan marcados eles. Detuveron a 4, entón a resposta desos 4 foi o encierro dentro da empresa. O director era un tipo da ditadura, era un valenciano, un tipo duro, era un consello de fábrica, éramos 60 e pico de personas, e o tipo dice que se respetan que fale, quere falar. Colleu de megáfono e se dirixeu aos 6.000, cando estábamos encerrados o día 9. O director saleu ali a dar unha charla ali que nadie aceptou nada. E os que estaban do comité, que estaban subidos ali nun alto, dixeron, estades de acordo? Non, eu tampouco. E rompeu ese, por ese motivo despediron. Se foi un dos despedidos, o meu cuñado, Ramiro, que estaba no comité de empresa. Ás 5:15 do 9 de marzo, a dirección deu orden de abandonar as instalacións. Coa negativa por resposta, a policía militar entrou na factoría e realizou unha brutal carga, na que resultarían 6 obreiros feridos graves, así como moitos outros de menor gravidade. Após a carga e expulsión dos traballadores, a dirección decidía pechar a factoría. Entretanto, a policía armada exercía unha dura represión polas rúas de Ferrol. Que Bazán decidira pechar as portas, despois daquele encerro e sacarnos a hostias dali, ali se pude ver a masacre gorda foi o día 9, porque o dique estaba seco. Estábamos contra a muralla e un dique, e o dique non tiña agua. Se tuvera agua, caías ao mar a agua e saltaba. Pero o dique seco, con 6.000 ali... Entón, aquelo meter a policía ali, empezar a sacarlos por unha porta de 6 metros a 6.000, dando hostias a barullo, pois ali a masacre gorda foi ali. Sin embargo, ese día pois non morreu nadie, claro. Había que salir por esa porta, pero que reventaron as barandillas que había, porque había un distinto nivel da carretera á porta. E houve moita xente que se lastimou, que se fireu, que caeu ao romper as barandillas co peso da presión da xente. E os policías detrás, porque os detrás eran os que viñan de Valladolid e por aí, que estaban entrenados, que esos se entrenaban, sabes como se entrenaban, non? Como se entrenan aos cas para que ataquen. En repulsa daqueles feitos e protestando polo peche de Bazán, o 10 de marzo uns 3.500 obreiros camiñaban pacíficamente cara ás instalacións da empresa. Desde Bazán pretendían dirixirse a Ponte das Pías, co obxectivo de reunirse cos operarios da veciña factoría de Astano, en Fene, do outro lado da ría, ampliando así a loita por toda a bisbarra e máis o resto do país. O paso polo barrio de Recimil serían interceptados pola policía no corte da estrada de Castela. Ou se decataren de que ían proceder a cargar contra eles, comezaron a coller pedras das obras próximas para se defenderen. O itinerario era salir pola Plaza de España, vir pola Plaza de España, vir por aquí polas Pías, que era, e unirse cos de Astano alá na ponte. Pero como houve o que houve aquí, veñeron, a policía intentou cortar a marcha aquí, vindo por aquí, foi cando o que lle chamou defensa propia. Se eles veñen con unha porra a darse un porrazo, ti colles unha pedra, ou porque non tiñas outra cousa. Se viñera unha marcha pacífica, en principio era unha marcha pacífica. Que nos provocaron a liorta foron eles, que foron os que empezaron a dar paus e despois tiros. Pero tiros, os tiros, eu lle chamo tiros da cobardía. Os disparos da policía provocarían a morte dos operarios da Bazán, Amador Rey e Daniel Niebla, así como dúcias de feridos, 16 de gravidade e centos de contusionados.
Amador, mira, te digo que caeu así de rodillas, así, caeu así para atrás. E tiña, na estama tiña unha pedra así. Me caeu a mí, que eu estaba detrás dele, me caeu, se me apoyou así nas pernas, o aguantei así. Paramos un coche, un rapaz que viña que iría para o seu traballo, iría para non sei onde, un coche que parou ali, é verdad que se brindou sin ningún problema a metelo no coche e levalo. E eu atopeino despois en San Javier, cando foi, que a miña muller traballaba na fábrica de redes no muelle, e viñemos andando. No camiño, algún, non me acordo quen foi, pero algún que me coñecía a mí e coñecía a mi irmão, me dixe, a teu irmão lle pegaron un tiro. Dixe, eu me cago na leche. Fui correndo a San Javier e foi cando encontrei a Amador. Estaba tomando a camiña e tiña a bala que lle había entrado por aquí, que tiña a marca da... tiña unha gabardina de color así crudo. Sempre se falou daquela ametralladora na iglesia. Ali paramos un autobús deses de pasaxeiros, onde se fixo o tiroteo, onde nos tirotearon. Eu vin, eu non necesito recurrir aos historiadores, e vin caer aos cristales todos de parte alta do... de ráfagas, non era unha pistola, era e barrer toda a parte alta que estaba por encima das nosas cabezas. E eu penso que aí foi onde lle dieron a Daniel o tiro na cabeza. Morreron dous como se poderan haber morto 20 ou 30. Porque realmente unha bala, un compañero meu, entrou por aquí e saleu por aquí. Así. E outro que lle colleu aquí. Outro colleu aquí. Unha bala que entra por aquí e lle quita un preso solamente aquí. A xente maior que tiña medo, que buscou refuxo. E a Víctor, como unha outra xente, buscou refuxo. Que isto estaba tapado, era cerrado antes. Se refuxaron aquí. Pero os policías ao escapar aquí, pois a cobardía de sempre, cunha pistola, pá, pegarlle un tiro. Pegaron un tiro no peito, a mi irmão nunha perna, e non sei se houve máis feridos, porque, claro, eu atendín os que puiden. O goberno franquista decretou o estado de sitio, producíndose máis de 160 despedimentos na factoría Bazán e máis doutros 100 en empresas da comarca. Eu, francamente, vía medo, un medo terrible, non? E despois de moita rabia, moita situación de amargura, como estaba na situación daquela que aínda contemplaba con moita xente de dereitas e do catolicismo tamén un pouco rebotándolle a culpa aos obreiros, non? Pero valeu moito o que fixemos de aclaración coa homilía famosa dese día, non? Diante da morte dos irmáns nosos só escoitamos a voz do Sinaí: non matarás. Escoitamos tamén a voz do mundo actual, que ten medios pacíficos para eliminar a violencia e a morte, non ter que ir ás armas contra unha moitedume, unha multitude desarmada. Foi esta homilía, quizáves, a primeira declaración de condena do franquismo. Parece raro, pero estábamos en pleno franquismo, claro. E a Iglesia nunca condenou o franquismo. A Iglesia foi unha dos apoios terribles á dura represión que houve na dictadura, sobre todo a partir do 36, claro, e non digamos en Galicia. O compañeiro Aneiros, cura de San Paulo, pois fixo os enterros, porque eran os dous veciños de San Paulo. Tanto de Amador como de Daniel foron enterros en distintos momentos. Resulta que prohibiron a participación do povo, non sei. Cando chegamos, este Aneiros fixo un gato bárbaro, que foi a caixa na esplanada, mandou a poñerlo chao, e mandounos a todos a xeonllarnos de rodillas nun chao un pouco lamacento, e ali nos poñemos todos. Había policías de uniforme e había a secreta,
estaban todos, non sei se convencidos ou impostos, se tuveron que arrodillar diante deles. Eso foi un detalle de homenaxe e de emoción tamén ao mesmo tempo. A solidaridade do resto do país non se fixo agardar. O propio día 10 pola tarde tiñan lugar paros en numerosas empresas de Vigo. Desde o 11 de marzo realizaríanse múltiples actos solidarios cos operarios ferroláns na maior parte das cidades galegas, como na Coruña, Ourense, Lugo e de novo en Vigo, estendéndose ao longo da semana. Os ecos da represión chegaron mesmo á prensa internacional e motivaron campañas de solidariedade en repulsa da represión franquista. O 15 de marzo, a policía disolveu duramente unha concentración solidaria de traballadores e traballadoras na céntrica Porta do Sol viguesa. Bueno, estaba toda a Porta do Sol ateigada, pero non había decisión de lanzarse. Nos tíamos os grises mesmo ali diante, entón un grupo de organización obreira foi o que deu paso a frente con aquilo Vigo con Ferrol, policía asesina, cargaron, bueno, foi unha masacre ali. Hubo uns 14 ou 15 detidos. Chama a atención que daquela houbera dúas multas a de 50.000 pesetas do ano 72, claro. 5 ou 6 de 10.000 ou de 25, así hasta 14 ou 15 detidos que hubo. Enchéramos Ourense de pintadas en solidaridade con os asesinatos. Precisamente reunímonos correndo e dicen, bueno, a isto hai que darle resposta, evidenciando perante a sociedade que aquí hai xente que ten que ver con isto e que está de acordo con iso. E foi o que fixemos a mesma noite. Viñeron de Ferrol, sacaronme dali, leváronme un momento ao goberno civil e iso facto correndo para lá. E xa me meteron unha comisaría e aí xa non saín hasta o mes de maio. Hasta o final de maio, que xa me meteron rapidamente na prisión da Coruña. Pola súa banda, o estudantado galego tamén protagonizou concentracións e protestas solidarias, destacando as organizadas en Compostela, onde dúcias de universitarios e universitarias serían expedientados e mesmo expulsados pola súa solidariedade cos operarios ferroláns. Pero inmediatamente despois dos acontecimentos de Ferrol, que chegaron en noticias un tanto difusas, lembro que nas manifestacións berrábamos para facer de altavoz ante toda a cidadanía de Santiago que nos escoitase, berrábamos 5 mortos en Ferrol. Está un pouco exagerado o dato, probablemente mortos, feridos, non se sabía moi ben o que pasaba. Entón reuniuse unha manifestación moi sorprendente para os que participamos nela, porque as que se celebraban até ese momento eran moi breves e sempre disoltas por unha carga de grises. Pero ese día resulta que nos concentramos con moita prevención e todo o tempo a expectativa de ver por onde chegaban os grises. Empezamos a percorrer as rúas de Santiago e nos podemos permitir percorrer unha boa longitude de rúas de Santiago, apedreando determinados centros que considerábamos moi simbólicos da burguesía, da dereita, como puderon ser o aeroclub, algún banco, e o percorríamos e a policía non aparecía. Entón empezou a estenderse a noticia, que tiña que ser certa, de que non había policía en Santiago, porque estaba toda concentrada en Ferrol. Entre tanto, en Ferrol proseguiron os paros obreiros e a prolongación da folga, fronte aos 160 despedimentos, os 100 detidos, os 60 encarcerados e os 54 operarios multados con penas de entre 50.000 e 250.000 pesetas. Unha realidade represiva que sería negada polas autoridades franquistas a través da prensa do réxime. Non hai ninguén que poda negar que aquilo foi heroico. Foi un afortunado porque me tocou unha parte da represalia final que foi unha suerte. Unha suerte porque realmente a cárcel da Coruña aquelo era unha especie de escola social, non? Pero toda aquella xente sí que pasou. Mas Julio Aneiros foi machacado, torturado 50.000 veces. Antón Martínez Aneiros e eu fomos para a cadea. O sea que sofrimos as consecuencias xa a pouco tempo. Daquela éramos novos, éramos arriscados, non tiñamos moito que perder
estaban nunha situación realmente antifranquismo 100%. A dura experiencia ferrolá sería o inicio dun ronsel de mobilizacións da clase obreira galega nos principais núcleos urbanos. En setembro de 1972, o persoal do estaleiro Barreras e da factoría Citroën de Vigo tomaban a iniciativa, dando lugar a unha folga solidaria que durante máis de dúas semanas paralizou a cidade, mobilizando máis de 15.000 traballadores e traballadoras e con importante eco internacional. O día 9 de setembro, pola tarde, lanzase unha sotavía de Comisións Obreiras chamando o paro en Citroën para reivindicar o non traballar os sábados pola tarde. Automáticamente, Citroën, unha empresa fascista, máis fascista de Europa, represora, a primeira medida que tomou xa despedir a cinco compañeiros. En total foron nove, non? Pero como catro eran cargos sindicales, necesitaban outro tipo de proceso. Pero naquel momento, claro, armouse un cacao tremendo. Chámase a solidaridade, unha resposta contundente por parte dos traballadores, bueno, non quero exagerar, pero 20, 25.000 traballadores quedamos en folga durante aquele día. En principio, Vigo, pois, as forzas do orden chamadas eran escasas e tal, pero hasta o 15 de setembro, fomos os donos e amos da calle, porque recordo que incluso nunha manifestación que fixéramos no centro de Vigo chegamos ao Concello, que daquela estaba na Plaza Constitución, e alguén dixo, bueno, vamos a tomar o Concello e formar un goberno provisorio galego. Pois a partir do 16, máis ou menos, chegan novas forzas do orden, Vigo convirtese nunha cidade casi nun estado de sitio. Non podías ir pola calle máis de dous en dous, sentímonos as cargas realizadas contra as manifestacións dos traballadores foron tremendas, houve bastante oposición. Entón, a partir do 17 empeza a menguar un pouco, ainda éramos fortes nas rúas, as fábricas estaban paradas e tal, pero a presión dos traballadores empezou a menguar. Cando se dá a folga de setembro, coido que suceden dúas cousas. Primeiro, que o de Ferrol non é coxuntural. Despois, que está extendido fora dunha localidade, quere decir que ten un ámbito de país, e que algo está mudando e moi importante na sociedade galega. E comeza a haber unha situación que non só contra unha vanguardia esclarecida, sino que hai sectores moi amplos da sociedade que están en contra do sistema. No setembro vigués destacou a combativa organización obreira, unha escisión de Comisións Obreiras desde posicións revolucionarias. Organización obreira nace, en principio, como alternativa contra a política de pactos e de que había aceptado o PC coa burguesía, non estábamos de acordo. Tamén, como reivindicación prioritaria xunto a anterior, a de que os povos do Estado español tiñan dereito á súa autodeterminación e, polo tanto, había que plasmalo na práctica na loita diaria. O seu ámbito de actuación Galicia, o seu medio, a súa lengua de comunicación cos traballadores, tanto interior como exteriormente, era o galego. Como miraba sempre que os encabezamentos, os conflitos das manifestacións, das accións, eran homens de organización obreira, pois crearon unha empatía entre a clase traballadora que fixo que a organización medrara estrepitosamente. Comisións Obreiras, é verdad que a dirección era fundamentalmente do Partido Comunista, que les tiñan moitos cuadros, que levaban traballando o tema, pero ao mesmo tempo é tamén verdad que tiñan conflitos internos, porque estaban en unha etapa na cual había o debate dentro do PC respecto de chegar a algún acordo co sistema para unha transición democrática, que iso significaba concesións, e había sectores importantes do PC que se opuñan a isto, como caso concreto desta decisión que Organización Obreira, pero tamén había sectores que pensaban que, como miraba o PC, o problema nacional galego non era correcta, que no noso caso, como en Euskadi, como en Cataluña e como noutras realidades, había unha realidade nacional, unha realidade propia, e que os problemas tamén eran de tipo territorial, que a desigualdade non era exclusivamente de clase. E despois
dentro de Comisións Obreiras non todo o mundo eran militantes do OPC, como hoxe se parece unha cuestión que tuvera a dirección e outra cuestión con conxunto de militancia fora do OPC. Non, aí, por exemplo, estaba Galicia Socialista. A ditadura franquista tiña que impedir que a rebelión se estendera como a pólvora por todo o país, de tal modo que no mes de outubro de 1972, en Consello de Guerra, 8 operarios ferroláns vinculados a Comisións Obreiras e os sucesos do 10 de marzo serían sentenciados a prisión. Así mesmo, no ano 1975, o Tribunal de Orde Pública xulgaría 23 operarios polas movilizacións de marzo de 1972, presos que na maior parte dos casos non sairían da cadea até a amnistía de 1977. Hasta os 77 estábamos por aí despedidos, o proceso dos 23 levou xente á cárcel, os consellos de guerra, eu estuve nun consello de guerra de outros compañeros meus que foron realmente acusados de todo aquilo, o consello de guerra foi aquí nun dos cuarteles, só entramos 15 ou 20, porque aquela sala era enorme para encher un de militares, non se podía acceder, xa estaba cheo, claro. Durante todo este proceso, continuaba a solidariedade. San Xoán de Figueira, eu personalmente, era o receptor de moito diñeiro que viña dos sindicatos europeos. E claro, eu todo o diñeiro que viña o levaba a Cáritas, que eran os que organizaban a solidariedade con todos os obreiros. Represaliados e despedidos, claro. Pedir para os presos. En todo o gremio de armadores éramos dous. Era Pepe de Baralhobre e Maiseo. Fomos, primeiro, decidimos ir personalmente falando persoa por persoa. Pero como así, dixeron, coña, que si parece que coaccionas a xente, e tal, dixeron, bueno, decidimos, poñemos nas taquillas, poñemos un casco, poñamos un casco ali e que cada un botara o que quixera no casco. Sen dúbida, aqueles anos marcaron un punto de inflexión na historia do movemento obreiro na Galiza, constituindo o xerme do sindicalismo nacionalista galego. Desde finais de 1972, a Unión do Pobo Galego, na que se integrara o colectivo Galicia Socialista, alén de militantes procedentes de organización obreira, promove a chamada Frente Obreira, da que Xosé Ramón Reboiras Noia sería o primeiro responsável. Os seus principios afirmaban a dobre explotación da clase obreira galega, en canto clase e en canto galega, promovendo a necesidade da autoorganización desde unha perspectiva anticolonial e socialista. A Unión dos Traballadores do Ensino de Galiza, que agromaría no curso 1973-1974, así como o Sindicato Obreiro Galego, constituído na primavera de 1975, serían as primeiras expresións autoorganizadas do sindicalismo nacionalista. Integrarían, en 1977, a Intersindical Nacional Galega, confluindo co Sindicato Galego de Traballadores do Mar, a Unión de Traballadores da Saúde de Galiza e a Unión de Traballadores de Banca. Despois da morte de Franco, coa extinción do sindicato vertical e frente ao modelo de transición sindical oficializada entre o Estado, Comisións Obreiras e UGT, erixidos en axentes sociais, o sindicalismo nacionalista reivindicaba a vixencia dun modelo sindical de base, participativo e combativo, ancorado na nosa realidade nacional. Así, confrontaría a espiral pactista encetada en 1977 cos pactos da Moncloa, que supuxo un freo ás conquistas obreiras a cambio dun modelo privilexiado de interlocución, subvencións e patrimonio para a bicefalia centralista de Comisións Obreiras e UGT, que continúa a día de hoxe. Pero nos impresionou a radicalidade como defendía os pactos da Moncloa os que identificabas como PC. Pero tanto así que en varias asambleas nos iban a quitar con violencia dali. Aquela xente que viña xa incorporada do 72, despois de anos de cadea, despois de ser salvajemente tratados, defendían os pactos da Moncloa. Nosotros estábamos polo sindicalismo galego e eles estaban polo que estaban. Se vosotros, para calquer cousa, tedes que consultar con Madrid. Pero vamos a ver. Vale. Non vos dá vergonza non ter aquí unha cousa montada que para que seamos nosotros mesmos os que decidamos. O sentimento personal do traballador sigue mirando hacia o pasado, hacia o Partido Comunista, que foi o que enfrentou a ditadura, hacia as comisións que foron os que enfrentaron dentro do tema sindical aos empresarios e tal, aunque logo o PC cambiou a estrategia pola estrategia de patos e tal, foi menguando. A causa, digamos,
primixenia por la cala sucederon esos acontecimentos non é algo que lles guste ou que lles gustara despois aos mesmos que a provocaron. Porque eso de facer unha folga separada a factoría máis grande, a máis importante, a de Ferrol das outras, e ademais optar porque houbera un convenio específico, era algo que nunca, nunca, nunca o defenderon unha vez canto máis nos aproximamos ao contexto democrático e ao contexto, digamos, onde había libertades públicas e libertades sindicais. Si non houbera sucedido 72, si Comisións Obreras houbera respondido ao reto do momento, as posibilidades de que o nacionalismo galego chegara e se introducira con tal rapidez como fixo no mundo do traballo non se houbera dado. É verdad que nos anos posteriores Comisións Obreras seguiu tendo peso de máis, pero máis que nada polo que había sido, xa non polo que era, polo que representaba nun momento, porque tiña iniciativa, eso xa estaba no modo do nacionalismo, aunque tuvera menos delegados que Comisións Obreiras. Entón, o que sucedeu no 72 foi importante para o país, como nación, importante para a clase traballadora galega e fundamental para o sindicalismo e para o nacionalismo no seu conxunto. Eu, se o 72 teño que definilo de alguna forma, penso que a mellor definición era o 72, unha explosión de solidaridade de clase traballadora galega. O sindicalismo nacionalista, desde a súa fundación, conmemora todos os 10 de marzo, Día da Clase Obreira Galega, non como unha efeméride ritual ou nostálxica, senón como unha data de loita con contido reivindicativo, reclamando a vixencia dun marco galego de relacións laborais. A nosa mellor homenaxe, 50 anos despois, supón continuar o vieiro dun modelo sindical combativo, participativo e non pactista, de cara a conquerir o dereito inalienável a vivir e traballarmos con dignidade na nosa terra.